Tras 2 meses de conversas, BNG e PSDG acadaron o acordo que permite ao Concello de Pontevedra ter orzamentos para este 2025. A intención é levalos a pleno na primeira quincena do mes de febreiro. Agradecer o talante, a disposición e o compromiso do Grupo Municipal do Partido Socialista para aprobar este orzamento, así como as súas achegas e aportacións á hora de mellorar o orzamento de Pontevedra, non? O orzamento total supera os 98,6 millóns de euros, o máis elevado da historia da cidade. Desta contía, 4,1 millóns corresponden a unha trintena de actuacións que se incluíron nas contas no marco deste acordo. Nin sería o orzamento que faría o Partido Socialista en solitario, nin o que faría o BNG en solitario, non? Pero eso non é unha debilidade, lonxe diso, eso é unha tremenda fortaleza. Este é un orzamento que xurde do mellor que pode haber en política, que é o consenso, é o diálogo e é a capacidade de poñerse de acordo por riba de enfrentamentos permanentes en beneficio dunha cidade e en beneficio dos seus veciños e veciñas, non? Entre as medidas acordadas están a recuperación das ribeiras dos ríos Lérez, Verduxo e Gafos, o Parque de Valdecorvos, a realización dun estudo para ampliar o solo industrial na cidade, contratar máis persoal para o Servizo de Benestar Social ou máis cartos para o rural para a conservación dos colexios e para as subvencións aos clubes deportivos. Chegamos a acordo con nosos socios preferentes de goberno, históricamente, en 25 anos esta cidade avanzou, foi porque tuvemos os gobernos ou porque tuvemos un apoio na alcaldía do Partido Socialista, estuvera no goberno ou non, senón non poderíamos chegar onde chegamos agora. O traslado da feira ambulante a Alameda ou a reapertura de Raíña Vitoria eran dúas cuestións que dificultaran até de agora o diálogo entre as dúas formacións. Sobre o primeiro tema, o goberno ten o compromiso de tramitar a futura ordenanza da venda ambulante. En canto ao segundo, o acordo recolle a realización dun estudo de mobilidade na zona de San Roque. Cando un acorda cando hai diferencias, e neste caso as hai, e son públicas, son notorias, e o valente é recoñecelas, e a pesar desas diferencias, poder traballar en puntos de entendemento, non? Onde non había ningún acordo, e onde non había ningunha ponte tendida entre os dous grupos políticos para traballar nestes asuntos, hoxe temos un estudo de mobilidade e de mellora. As cousas, os dous partidos deixaron claro que non está sobre a mesa a formación dun goberno de coalición. Tamén que este acordo non supón un cheque en branco para o resto do mandato.